Chámame xa moitísima atención e sempre se ven á cabeza cando ando por unha aldea abandonada as historias destes sitios con tantas vidas e tantas vidas e agora totalmente abandonado. 1761 o ano de construcción desta casa. Moitos anos para quedar así. Bueno, é que non entendo tampouco, porque a veces un cando vai a pueblos abandonados están como bastante separados de todos os sitios, pero aquí non, aquí estamos ao lado de Leiro, de Ribadavia, do Carballiño, e a aldea de Vilaverde morreu. Sí, esa podía ser a palabra. Morreu. Eu cando cheguei, que dixe, vou a ver esta zona e tal, fui polo Google Maps, e parecía un sitio cativo. Pero logo, cando cheguei ao sitio, me quedé asombrado. Este era un pueblo importante, de categoría, con boas casas e boa cantería. Chamou moitísima atención tamén as portas de moitas delas, que a pesar dos séculos que teñen, son moi singulares. A carpintería, non sei se a cámara, a María non se aburre, hai unha abaixo. Algunhas das casas deben de vir puntualmente, en algún momento algunha xente se habitala, polo menos un par delas, o resto non, xa non reúnen condicións. Debeu de haber tamén aquí algún residentes destes ocupantes que, hombre, que repoblen o pueblo está ben, pero que o repoblen de merda como deixaron por aí arriba, cuidadito. Isto é algo... En fin. Vilaverde é todo un pueblo así que vai a un correr. Bonito. Non se chega co coche a ele. Ou casi sí, pero non. Eu cheguei, tuve que deixar o coche ali onde está o cuartel da Guardia Civil de Leiro e tirar para arriba, home, porque aí é moi estreito, doume medo meter o coche e pon, mirei coches máis grandes como un vai vello, e vai perdendo facultades, xa me parece todo moi estreito. Ai. Bueno. Es la ruína, toda es la ruína totalmente. Estuven tamén ala baixo. Está precioso isto coas invasoras, coas mimosas. Está precioso. Estuven ala baixo tamén noutro pequeno aldea. Esa sí era de 4, 5, 6 casas. Pero esta non, esta é un sitio de categoría. Sí, de categoría, claro. De categoría. Bueno, chamaba a atención cando venía para baixo estas dúas entradillas así, pues estas escaleras circulares. Mirar que porta, cuns clavos, todo decorativo. Non é a primeira vez que atopei isto, atopei nunha vez tamén alá pola zona do Caurel,
Deixo-vos. Vila Verde. Non queda nada. La ruína. Sí, señor. Ben, hasta logo.